Estamos con Carmen Rodríguez Cancelo, directora da Coral Polifónica de Ribadeo. Benvida, Carmen. Moitas grazas. Bueno, contanos, este ano cumplide 70 anos como formación. Pois sí. Como ides celebrar? Bueno, a Coral Polifónica presentárase un 20 de xullo deste mesmo mes, do ano 1955, así que este ano toca celebrar o 70 aniversario. Xa celebramos o 50, bueno, antes o 25, o 60, pero bueno, este 70 ocorríxenos unha idea que non se nos tiña ocorrido antes. E entón, imos a facer un concerto colaborativo, aínda que concertos colaborativos son outra cousa, pero isto tamén é colaborativo, con todos os coralistas que formaron parte da coral dende o ano 1955. É verdad que daquela primeira época hai pouca xente, pero aínda hai unhas cantas persoas, quizá unhas 10 que van a vir, algunhas cantar e outras a estar presenciando o concerto. Imos a facer un concerto con unha primeira parte cantándonos e a segunda parte con de 5 pezas onde van a cantar todos os escoralistas desde o ano 55 ata agora. E será o día 1 de agosto na igrexa parroquial. Moi ben. Esperamos que sexa... Bueno, a xente está moi emocionada de volver a encontrarse, de volver a recordar aquelas... Claro. Bueno, levas 40 anos ao fronte dunha das formacións máis emblemáticas da Mariña. Bueno, emblemática, sí, os anos tamén nos dan esa categoría de emblema. Sí que temos que decir que a Coral Polifónica é a máis antiga da provincia de Lugo. Cando se fundou a Coral Polifónica neste ano 55, bueno, un ano antes, pero presentouse ao público no 55, era a única coral considerada coral da provincia de Lugo. Había coros relixiosos, había coros folclóricos, pero coral que cantara polifónicamente, con voces de homes e mulleres, clásico, popular, relixioso e profano, era única. Don Carlos Álvarez Fernández Cid, o fundador, es que xa levaba, dende que tiña 14 anos dirixindo coros, quería algo que aunara todos esos estilos musicais. Entón, bueno, e estos 40 anos, dannos tamén 40 anos conmigo, máis os 70 en conxunto, dannos tamén este emblema, ou esta soleira, ou tamén esta gratitude tamén por parte do público. E contades con relevo xeracional? Pois a verdade é que sí, unha das cousas que chama a atención na nosa coral é cando ven entrar os rapaciños e rapaciñas. Eso ven do coro Sagrado Corazón, que se formou no colexio alá no ano 1984, e sempre introducimos nenos e nenas do coro que queiran vir cantar. É verdade que teñen unha vida a maioría curta, porque cando se van estudiar fora, pois moitos lo deixan, logo outros volven, pero bueno, vamos relevándonos e facendo... Agora estamos nun bon momento, debemos de ter uns 10 aproximadamente, así, bueno, é moi fermoso ver esa mestura de xente adulta xa, de rapaces que además que están moi integrados, intentamos que se sintan como... Claro, así todo a coral é estes tipos de corais son corais de xente adulta, e a veces de xente moi maior. Pero isto non é o caso. Nosotros intentamos, bueno, hai mezcla de edades, é verdad, pero intentamos que se sintan acollidos. É verdad que non facemos programas tamén para eles, moi variados no tempo, para que cada un, dentro dun programa, haxa pezas que se entusiasme con elas, non? E, bueno, contanos, estamos aquí polo Ribadeo Indiano. Non hai Ribadeo Indiano sin a participación da Coral Polifónica. Contanos como ides participar este ano. Bueno, pois participamos dende que empezou o Ribadeo Indiano o Festival de Habaneras, é música hispanoamericana que viñamos celebrando. Esta é a 29ª edición que viñamos celebrando xa dende antes, pois incluímoslo no Ribadeo Indiano, porque vamos, as habaneras e a inmigración e o Ribadeo Indiano é algo indisoluble, non? Entón, pois nada, dende que empezou o Ribadeo Indiano, a primeira edición, recordo que aínda non era Ribadeo Indiano como tal, e si xa cantamos aquí no quiosco do parque, así, moi en familia. Entón, pois, bueno, o festival que se facía empechado nun auditorio trasladase a Rúa San Roque, e iso é algo incomparable. O sea,
cantar desde ali arriba, con aquel palco tan espectacular, e vendo sobre todo a perspectiva da Rúa San Roque. A imaxe é preciosa. Sí, que saen a veces verse fotos. En realidade, todas as corais que veñen invitadas lembran isto como algo moi especial, porque chegan ali arriba e claro, desde abaixo non se ve a mesma panorámica. Todas queren volver e todas se sinten moi a gusto. A verdade é que é un espectáculo. Ten o seu problema, o seu risco, que é cantar ao aire libre. Contamos sempre con un equipo de son, esperamos que soe sempre ben. Seguro que sí. E bueno, a verdade é que é completamente diferente. A xente está moi motivada, porque aquí nesta zona as habaneras é algo que vai no ADN noso. Vai, sí, no carácter da xente. Ollese por aí calquera grupín de persoas se poñen a cantar os habaneras. Entonces, pois nada, é moi fermoso. A verdade é que lo preparamos sempre especial, sempre temos algunha novedade, e bueno, intentamos traer corais pois, de distintos lugares. Este ano iba a vir unha coral de Santander que por enfermidade a última hora do director non pode vir, pero bueno, corais de distintos sitios para logo nosotros tamén ir visitados. Moi ben. Algúnha peza que non pode faltar no Ribadeo Indiano? Bueno, pois a que non pode faltar nunca é a habanera Yo quiero ser marinero. Unha habanera que fai, creo que 20 anos, é casi o emblema da coral, e non podemos facer ningún concerto, bueno, creo que se salva o de Panxoliñas, porque aí non pega, pero calquera concerto que fagamos, a xente está esperando que cantemos esa habanera. A verdade que tamén é moi bonito, porque esa habanera cántala todo o público, entonces ver toda a rúa cantando esa habanera, pois é moi emotivo tamén. Bueno, e para rematar, algún momento co que te quedarías do Ribadeo Indiano, como ribadense? Bueno, casi está medio claro, non? A visión a panorámica que se ve dende ali arriba do escenario do Festival de Habaneras é moi impactante. Gústame moito a baixada a Porcillán, e así moi emotivo, cando chegan os indianos, todo eso coas gaitas, eso tamén me gusta. Despois gustame moito o ambiente e a música de salsa, música cubana, música, eso, hai un ambiente especial. Pero bueno, a panorámica que se ve desde ali arriba debe ser impresionante. É algo que che quedas. Moi ben, pois moitísimas gracias pola túa xenerosidade, por achegarte ao noso sofá. Contamos contigo para outras ocasións. Cando queirades, aquí estamos. Gracias.